Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde meu criei, partiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igrexinha. Adiós, gloria, Dios contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vi. Xa se oen lonxe moi lonxes que as campanas do pomar para min hai coitadiño e nunca máis han de tocar. Xa se oen lonxe moi lonxes que digo que es adiós.
Rosalía, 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 the bamboo kids go floating along. Hallelujah, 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 hallelujah. Okay. We have to go see someone. No, you know, we do. We're 99.